Para min foi unha viaxe cunha certa componente sentimental, tanto porque para min ese programa pois significou algo durante un número de anos considerable, como para bastante xente do meu círculo máis ou menos próximo, para a cal verme en televisión pois tamén é algo significativo, e quedome con que iso lle aportou algo de alegría a xente que o precisaba ou que, bueno, ou a que non lle fixo dano, desde logo. Recoñecemento tampouco sei se a palabra, é dicir, eu creo que me sinto máis orgulloso da miña profesión, aínda que se faga de maneira calada e ninguén saiba o que facemos as persoas científicas, e isto, pola contra, teña máis exposición. Santiago, o bo é que ten unha componente de saturación, aínda que xa superamos os 100.000 habitantes por un pelo, chega un momento en que toda a xente que te tiña que parar xa che parou algunha vez ou varias, pero é verdade que agora estive, por exemplo, nun congreso en Sevilla e era brutal. O anonimato non é algo que se poida recuperar máxicamente, pero si que anhelo eses primeiros meses nos cales a xente sabe que te coñece, pero non de que, parache para que yo aclares, e logo xa vai menguando a cousa. Eu subestimei moitísimo que ia pasar indo a pasapalabra a primeira vez, porque tampouco imaginas, e logo cos outros dous, pois o dano xa estaba feito, digamos, pero se me dis, podes volver agora atrás 2 anos e perdes o diñeiro que gañaches e conservas a privacidade, non sei que diría, porque é algo moi valioso e que a xente que non se viu nesta situación tampouco o pensa tanto. Así que é algo no que penso, é un factor poderoso para quizáis non facer máis programas ou non tantos como un podería. Agora mesmo teño un par de opcións que me interesan bastante en Alemanha e quero cambiar un pouco de tema de investigación, porque no doutoramento fixen cousas que considero interesantes e formativas, pero busco algo con un potencial de cambiar, digamos, un pouquiño a sociedade a mellor, de influir máis na saúde humana ou no noso coñecemento da bioloxía que subxace a saúde e a enfermidade. Entón busco unha componente un pouco máis aplicada ou de seguir desenvolvendo investigación un pouco máis teórica con vistas a posibles aplicacións.